Gealsa ratificaba esta mañá o seu compromiso co medio ambiente a través da súa adhesión á Alianza Galega polo Clima. Un compromiso que xa ven de vello, posto que a firma boirense desenvolve dende hai anos o programa Responsabilidade Social Corporativa WISI. Unha sostenibilidade en tres eixos, e o económico e o social, pero tamén o medioambiental. Non se entendería Gealsa sin un recurso, sin o gran recurso natural. Eses recursos naturais que nos pertencen a todos, pero que son peza clave en ámbitos nos que no día de hoxe estamos. Non serei eu quen vos fale do que esta empresa e do prestixio que é contar con empresas como Gealsa. Coa incorporación de Gealsa, a Alianza Galega polo Clima conta xa con medio cento de membros. Trátase dunha iniciativa impulsada pola Xunta, que conta coa participación de universidades, autoridades portuarias, entidades deportivas, sindicais e empresariais, co fin de promover accións conxuntas para frear o cambio climático. Nace hai apenas un ano e en menos de este tempo xa temos 50 adhesións. Adhesións entre as que temos que salientar as universidades, as autoridades portuarias, pero tamén as mellores empresas de Galicia. Elas son as que invirten, levan moitos anos invertindo no eido da sostenibilidade, levan moitos anos innovando, investigando,